Moi boas tardes, un saúdo de Manuel Vicente. Hoxe contamos co actor científico César Goldi. Estréanse como tripulantes efervescentes o pasareiro Nacho Munilla e a técnica de son Manuela Bollosa. Somos o equipo de Efervesciencia. Eu, poeta, popular, provinciano, pasareiro, fun polo mundo buscando a vida. Paxaro a paxaro, coñecín a terra. Isto é de Neruda. Nesta edición efervescente habemos de falar de paxaros e tamén de primeiros auxilios. Imaginádevos que saídes pescar cuns amigos pola ría da Arousa nunha lancha. Nun momento dado, a un dos excursionistas dalle un infarto ao corazón. Que facemos nesta circunstancia onde cada segundo pode marcar a diferenza entre a vida e a morte? Logo de chamar o 112, cara onde tirar? Cara ao porto que estea máis preto ou cara ao que estea co vento a favor? Comezamos a facer compresións torácicas? E se así, debemos poñer a lancha a toda velocidade ou amainar un chisco para facer a reanimación? Grazas a un grupo de investigación galego, agora temos respostas a estas preguntas que poden salvar unha vida. Benvidos á Efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Pro tempo da parola desta tarde contamos nos nosos estudos con Roberto Barcala, que é profesor na Facultade de Ciencias da Educación e do Deporte da Universidade de Vigo. Boas tardes, Roberto. Hola, boas tardes, que tal? Moi ben, ademais Roberto dirixe o grupo de investigación REMES, que ven sendo rendemento e... como era? É motricidade do salvamento e socorrismo. Un nome un pouco extraño, pero bueno, que fala moito de nós, do que facemos no día a día. Ti, cando te presentas a ti mesmo, dis que és un socorrista reconvertido a profesor universitario. Sí, basicamente eu empecé traballando de socorrista, que é o que a mí me apasiona, e por circunstancias da vida, pois acabei de casualidade de profesor universitario, pero bueno, a miña esencia é o socorrismo, o salvamento e socorrismo, e o que, bueno, o que trato de levar tamén o meu ámbito profesional na universidade e na investigación. Porque hai moitas preguntas abertas no eido do socorrismo, e máis en Galicia que temos tantos kilómetros de costa, porque unha cousa son as situacións ideais que se poden dar en terra, e outra cousa é cando vemos que pasa, que acontece con situacións reais na que, por exemplo, está implicado o medio acuático. Efectivamente, mira, según diversos estudios aquí en España e tamén en Galicia, o afogamento é unha das primeiras causas de morte por accidente. E, claro, nós estamos vinculados ao mar tanto dende o punto de vista do ámbito laboral como na pesca, como do ocio, somos unha potencia turística. O problema é que falta unha concienciación sobre o que facer en caso de que hai un incidente e, ademais, non só falta a concienciación, tamén falta a formación en moitos casos, que é o que temos que conseguir tamén non só dende a universidade, sino tamén desde os medios de comunicación. Falamos moitas veces do importante que é ter cultura científica. Eu coido que, ademais, dentro desta cultura científica é importante a cultura de ter unha idea de primeiros auxilios, de que facer e que non facer cando nos atopamos nunha emerxencia. Claro, é que todo está moi relacionado, porque pensa que o que facer e non facer, que é o que todo o mundo debe de saber, debe estar basado na evidencia científica. Nos tratamos de aunar eses dous conceptos, a evidencia científica, que son as mellores prácticas clínicas, tanto para personal sanitario como non sanitario, é dicir, a xente da rúa, tratámoslo de aunar tamén no que é a ciencia, é dicir, a evidencia científica e os protocolos científicos publicados e realmente evidenciados. E, de feito, Roberto está aquí por un chío que mandou aí nada no que dixo, mira, temos unha nova publicación de investigacións que facemos aquí en Galicia sobre casos prácticos basados en evidencia de reanimación cardiopulmonar, e eu vendo ese chío, digo, bueno, pues temos que contalo en Efervesciencia. E, ademais, este artigo, este paper, xurde a súa xénese vendo unha casualidade, porque un dos investigadores principais do paper é Ramón Fungueiriños,
Bueno, pois... Retomou a investigación un pouco por casualidade. Sí, a ver, Ramón máis eu estudiamos en Coruña xuntos Ciencias do Deporte, o que coloquialmente se conoce como INED, e, bueno, acabamos a nosa carreira e pasaron uns anos e nos encontramos nun aeroporto. El viña de vacacións, eu iba, non me acordo a onde, empezamos a falar, ti que faz? No? Eu volvín a batea, gústame o tema da batea, estou moi metido neso e tal, e ti, bueno, pues eu acabei profesor universitario e tal, bueno, pues vamos a quedar. E quedamos para tomar algo ali en Rianxo, porque isto se fixo en Rianxo, e surxiu a idea de, oye, pois mira, por que non vemos como poder responder no caso de que haya un accidente na batea ante unha emerxencia? Si vos tendes capacitación, si a nós nos dá un curso e tal, bueno, por que non probamos si eso é efectivo, non é efectivo? Pareceulle unha boa idea, agarrou uns 22 bateeiros amigos del, e fixemos un estudio que, bueno, que se publicou, pero o importante dos estudios non é que se publiquen, que se utilicen, que cheguen á sociedade. En este caso, o que se conseguiu demostrar é que os bateeiros, que a xente do mar que está entrenada para actuar ante un incidente, un afogamento, son capaces de reanimar e ademais de facelo ben, que ese é o gran achazgo, incluso a altas velocidades, como a 20 nudos, que equivale casi a 40 km por hora, uns 37 máis ou menos km por hora. Estas investigacións como se fan? Faixe un simulacro con unha persoa que fai de doente ou utilizades outra tecnoloxía? Bueno, esa é unha boa pregunta. Efectivamente, son 20 bateeiros que estaban, bueno, que se presentaron voluntarios, amigos de Ramón, deste bateeiro que é o que liderou este traballo, que, por certo, hai que decir que o lidera por convicción social da necesidade de coñecer isto. Non ten ningunha intención académica, é dicir, esta ciencia nace dun interés social que é, bueno, algo que a nós nos encanta, é dicir, non facer traballos para publicar, senón traballos para aplicar. Dunha necesidade. Dunha necesidade. Entonces, nós contamos con simuladores que son maniquís que nos dan reportes sobre as manobras de reanimación, de ventilación. Entonces nos din si eso está ben feito ou está mal feito. Nos o que metemos é na planeadora deles un maniquí de simulación conectado inalámbricamente a unha tablet, e aí podíamos ver como iban facendo eles as manobras. E claro, a nosa sorpresa é que o fan moi ben. Realmente a xente do mar é xente que está que é fuerte, que non ten problemas por estar reanimando minutos e minutos, en condicións pois onde a embarcación pois se move, e realmente foi unha sorpresa para nós, porque os resultados que encontramos son incluso mellores que noutros colectivos máis especializados na reanimación. Boa, moi boas tardes. Hola, Manuel. Que tal? Moi ben. Moi ben, pois eu estou, ademais de estar moi ben, estou super segura. Porque, mira, aínda que no alén temos solucionado o problema da reanimación, home, claro, como temos vida eterna. Pero este home dame moita seguridade saber que a xente ten talentos ocultos como os mariñeiros, non? Non só talento para pescar, senón talento como socorristas, non? Entréganse xa desde o primeiro momento, quizáis a xente máis, vamos a chamar, de a pé, non? Que non vai tan en barco, pois somos máis precavidos, non? E temos esa cultura de a persoa que está accidentada, é un afogado, é unha persoa que está accidentada, pois non hai que procurar non tocala, esperar a que cheguen os helicópteros e todo iso, e quizáis non hai que ser tan precavido. Canta razón tes, mira, o habitual, moitas veces escoita, cando alguén se desvanece, oi, non lle toques, que lle podes facer mal. Bueno, hai que decir que se unha persoa non respira, máis mal non lle vas a facer. O único que lle podes facer é a reanimación, é o mellor que podes facer. Neste caso, este conxunto de mariñeiros, de bateeiros, supoño que no mar moitas veces hai pouco tempo para tomar decisións e hai que ser rápidos e hai que actuar ipso facto. Eles, en ningún momento tuveron dúbidas. No momento que se planteaba, nos chamamos o caso clínico, que é a situación, o incidente, o paro cardíaco por afogamento neste caso, eles rapidamente se poñían de nocellos, empezaban a reanimar, estaban o tempo que fixera falta e nunca se queixaron de nada. Unha maravilla. Para nós, que levamos feito pois xa varias investigacións con moitos colectivos,
para min personalmente foi o colectivo máis agradecido, non só para a investigación, sino o que máis facilidades puxo a hora de participar neste estudio. Ademais, agora as prácticas podense facer con moita fiabilidade, porque non sei se sabes, Manuel, que a ciencia de bonecos e de bonecas tamaño humano pois avanzou que unha barbaridade para usos de todo tipo, nos que non imos entrar agora, pero un dos usos tamén é os cursos de socorrismo, as prácticas, porque hai monecos nos que se pode simular, ou seja, danche sinais de si estás facendo ben, si a persoa que estás reanimando vive, ou morre, ou non. Ou non. Quero dicir, non? Sí, bueno, a ciencia dos monecos avanzou moito. Hai que decir que estes monecos de reanimación todos chámanse Ann, sí. Son bonecas, logo. Son bonecas, porque esta historia foi de que unha nena morreu afogada no Sena. O que facían para que a xente pudera recoñecer o corpo, porque non é como agora que hai medios de comunicación e información rápida, pois a veces os corpos se reclamaban pasados 2 ou 3 ou 4 días. Entonces poñíanlle unha máscara de cera e quedaba esa máscara para que os familiares puderan recoñecer. Neste caso, esta nena, a pequena Ann, pois non foi reclamada e a un xogueteiro que presenciou ese incidente, pois doulle moitísima pena e empezou a fabricar monecas coa cara de Little Ann. E esas monecas serviron para facer a reanimación. De feito, se comenta que a muller máis besada do mundo é a pequena Ann, Little Ann, precisamente polas maniobras de reanimación. E que esa boneca ten salvado e vai salvar moitas vidas. Moitísimas vidas. Non podemos imaginar a cantidad de persoas que hoxe están con nós gracias a que alguén aprendeu maniobras moi sinxelas que é comprimir no peito e ventilar, e dar a ventilación boca a boca. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Ay. Vimos de escoitar un remexido de músicas da Marcha Imperial, da Macarena e o Sting Alive. E que teñen que ver con todo isto que falamos do socorrismo? Pois teñen moitísimo que ver. Inda que parezca incrible, se algunha vez presenciamos un paro cardíaco e temos que empezar a reanimar, o mellor que podemos ter na nosa mente, ademais de comprimir, é ter algunha destas sintonías. Lástima que non teñamos unha sintonía galega que sea parecida a estas. Podemos buscar, Claro. Isto é máis ou menos un compás 4x4, que son que vai aproximadamente a 100 compresións por minuto, que é o que precisa o corazón para poder ser reanimado. Polo tanto, nós, se presenciamos o paro cardíaco, comezaremos a reanimar pois con algunha destas cancións na mente. E, ademais, lanzar aquí agora unha chamada de que a Macarena, esta tan famosa que se utiliza tamén, pois foi aquí dun profesor de Santiago que se lle ocurriu, un catedrático de pediatría, o compañeiro Antonio Rodríguez Núñez. Estivestes en Luar precisamente cos del Río. Sí, claro, porque ao final o importante desto é darlle trascendencia social. Isto é fundamental. Cando pasa algo na calle, o primeiro que actúa é o que pasa por ali, o testigo. De aí tan importante que isto se ensine nas escolas, que se ensine nas universidades. Se ao final, cando pasa algo, o que vas a ter al lado é un familiar, un amigo, un coñecido, polo tanto, isto, mira, pensa que por cada minuto que se retrasa ao inicio da reanimación, pérdese entre un 10 e un 12% de posibilidade de supervivencia. Polo tanto, cada segundo conta. De aí que é importante que todos coñezamos a reanimación cardiopulmonar. E volvendo ao que falábamos desa vosa investigación cos bateiros, un caso práctico, non? Supoñamos que hai un afogamento no medio da ría da Arousa. Antes de nada, claro, tens que chamar o teléfono de emerxencia, que é 112,
Correcto. Correcto, bueno, aquí tivemos unha pequena conversación previa na que Roberto nos dixo que dicir o 112 é complicar as cousas. Un 2 é o máis sinxelo, para que os nenos tamén o saiban. Efectivamente, o primeiro número que aprenden os nenos é 1, a primeira suma 1 máis 1, 2, é un número europeo, polo tanto debemos de dicir 1, 2. En Galicia tamén temos o 0,61, pero cando falemos de 112, mellor falar de 1, 1, 2. Calquera dos dous números é útil en Galicia, pero sempre 1, 1, 2. Vale, entón temos ese protocolo. Antes de nada, avisar os medios 1, 1, 2, probablemente aí non vai dar tempo de que chegue un helicóptero e que tomar unha decisión. Cara onde tiramos? Bueno, o primeiro é a seguridade do entorno, é dicir, se reanima si se pode reanimar. Sempre é mellor, por desgracia, un morto que 2. Polo tanto, a primeira decisión é se é seguro ou non é seguro. Se é seguro, e ademais alertar, como comentamos, o 112 ou o 061, decidir hacia onde se vai e iniciar rapidamente as maniobras. Isto vai a depender da dirección do vento. Vamos a utilizar sempre o vento de popa, de cola. Entonces, cando nos dé, imagina, se temos vento sur, pois tiraremos máis ben, pois igual hacia Boiro, hacia Ribeira, e se temos vento norte, pois máis hacia a Illa de Arousa, hacia Vilanova. Entonces, eso, bueno, foi un estudio que se fixo fai 2 ou 3 anos, o que se atopou que era máis viable a reanimación nesas condicións. E logo a toda pastilla, a 20 nudos, e sin cesar de reanimar. Porque, ademais, isto de ir a favor do vento ten dúas ventaxes. A primeira, supoño que eso tes unha pequena ventaxa de chegar un chisquiño antes, pero a segunda é a estabilidade. Claro, nós o que vimos nestas planadoras que utilizan estes bateeiros é que cando vas planeando máis estable, pois a reanimación pode ser mellor. Evidentemente, canto máis estabilidade, mellor control corporal, mellor aplicación técnica e, bueno, ten moitas ventaxas. Entón, o que temos é que pasarían como 3-4 minutos en poder chegar a Porto, e claro, se a cousa vai como ten que ser, unha vez feito o aviso o 112, aí xa hai unha ambulancia que está esperando, e sería eso un pouco o protocolo de acción. Claro, efectivamente. En conclusión, si un bateeiro, un pescador ou alguén que está utilizando un bote no ámbito recreativo, non ten por que ser só un pescador, sufre un incidente, pode ser un paro cardíaco, pode ser un paro cardíaco por afogamento, pode ser por calquer motivo, debe decidir en función do vento, utilizar sempre a favor o vento, utilizar a ventaxa do vento e a máxima velocidade, se pode. E a partir de aí, evidentemente, indicar moi ben hacia onde vai a ir para que os servicios de emerxencias poidan enviar a ambulancia do 061 ao porto onde vai atracar, e ali xa se fan cargo os servicios sanitarios, e, bueno, é a verdad que lle podes dar posibilidades de supervivencia, pois esa persoa que igual, sin isto telo claro, igual pois hubiera quedado sin máis axuda. Non é a primeira vez que vos subides a unha embarcación e dicides como se teñen que facer as cousas. De feito, falábamos, coido que hai uns 3 anos, no que fixestes un estudio con certas características semellantes, no que víades que acontecía cos socorristas que están nas praias, nas súas zodiacs. Claro, isto empezou, como ti falas, fai 3 anos, e fixémolo con socorristas en zodiacs. Pero claro, nós estamos pensando que en Galicia os socorristas pois están 1 mes, 2 meses, non hai un servicio de socorrismo permanente nas praias, e os incidentes hainos todo o ano. Entonces, de aí demos o salto os bateeiros, bueno, os pescadores, para ver si eles son quen de realizar estas manobras. Pero ao final, efectivamente, os socorristas facíano moi ben, pero é que os bateeiros tamén o fan moi ben. Isto non hai que ser isto non é de médicos, nin é de enfermeiros, nin isto é de persoas que queiran facelo e que teñan unha formación básica que é moi sinxela, porque comprimir e ventilar calquera pode aprender. Calquera ata os nenos. Efectivamente. Nós estamos vendo agora nos medios de comunicación pois, bueno, que un neno salvou a vida fai pouco dun pai porque aprendeu na escola. Fai uns anos
un neno utilizou o botón Siri para preguntar: oi Siri, mira, a miña nai se encontra mal, que fago? E Siri chamou os servicios de emerxencias. Mira, Siri, que lista. Aiche máis lista do que pensas. Eso non sei se o tendes no alén. Non nos fai falta, pero bueno, para pasar o rato estaría ben. Evidentemente, mira, en Noruega empezaron moito antes que nós coa formación nos colexios. E claro, o que se deron conta que pasaron 10 anos e o número de persoas testigos que interviñan en caso de paro cardíaco na rúa aumentou moito máis exponencialmente do que 10 anos para atrás. Claro, evidentemente, o que sementas na escola ten a súa recompensa a medio e longo plazo, pero aquí, bueno, agora estamos iniciando e concienciando a xente de que a escola é un punto fundamental e espero que en pouco tempo os nosos nenos sean os reanimadores do futuro. Pois mira, en Galicia poderíamos ser pioneiros en establecer unha cultura xeral dos primeiros auxilios a nivel transversal e de todas as idades, non? Ahora danse as condicións moi boas, en Galicia hai moi bons profesionales que poden ensinar e axudar nesta formación, hai moi boa predisposición dos mestres, cada vez escoito máis mestres: oye, mira, que quero ensinar primeiros auxilios, tal, que podo facer? E logo hai moitos mitos que temos que romper, porque a veces sigue escoitando: non te metas, o corte de digestión. Non existe o corte de digestión. Si te caes, que te tragas la lengua. Non, nadie se traga a lingua. Home, falando de tragar, o noso amigo o polvo, pois é un enemigo, pode converterse nun enemigo perigoso incluso cando estamos degustando, non? O polvo pode ser o enemigo público número 1 en caso de atragantamento. De feito, hai moitas evidencias de atragantamentos e falecementos por mor do polvo. Non vamos a deixar de tomar polvo, pero que sí todos debemos de aprender é a maniobra de desobstrucción de vía aérea, tamén conocida como maniobra de Hennig, que tamén é moi sinxela e que nos pode sacar dun apuro, por exemplo, na feira do polvo de calquer municipio de Galicia. Quizáis, como dixo a boa, agora temos os medios de poder difundir masivamente na poboación toda esta clase de cousas, toda esta clase de formación, de cultura. Para eso estamos os medios de comunicación, pero bueno, tamén están as redes sociais, esta educación. A min se me andan a ferver ideas na cabeza, eu coido que con isto hai que facer algo, que non pode quedar aquí. Non. E que teríamos que facer, non sei, Roberto, estamos aí abriéndote unha fichaxe aquí para Efervesciencia, para que veñas máis veces para contar casos prácticos de cousas que se deben facer, cousas que non se deben facer, e perder o medo a actuar, porque quizáis a ignorancia é o que, ao fin do cabo, é o que causa as víctimas. Sí, moitas veces, e además falas moi ben, a ignorancia ou a falta moitas veces dunha educación preventiva. Por exemplo, eu sigo vendo nas praias galegas xente que se baña con bandeira vermella. Eso é algo cultural que temos que cambiar. A prevención é fundamental, temos que facer moito traballo na prevención e logo, por suposto, na intervención. Se falla todo, que temos que facer? Pero xa por egoísmo. Calquera nos pode pasar algo en calquer circunstancia, un familiar noso, e cantos máis seamos os que estamos capacitados para intervir, máis situacións felices vanse a poder dar no caso de que ocorra o incidente. Entonces, eu recollo esa luva, recollo ese guante e estou encantado de, nas miñas posibilidades, poder axudar a divulgar este campo que a min personalmente me apasiona e que considero que é tan útil para a sociedade. Isto realmente é unha necesidade social. Pois nada, eso está feito. Pois mira, podemos ir preparando unha set list de cancións reanimatorias galegas. Bueno, eso pode ser un concursiño de buscar esa canción de 4x4 a 100, se o convidado 120, se apunta 120 pulsacións por minuto, que poida ser tamén a referencia galega para a reanimación. Eso, para empezar. Eso, mira,
Hai unha lista en Spotify que é Songs for CPR, que son cancións para RCP, donde se pode atopar Staying Alive, A Marcha Imperial e outras moitas, incluso creo que algunha de ACDC. Pero claro, a mí me gustaría que tuviéramos tamén unha canción galega da reanimación. É seguro que as hai. Entonces, me parece unha moi boa iniciativa. Quedamos emprazados para ir vendo casos prácticos de primeiros auxilios, de actuación, de incluso hasta de coñecer as praias e de que a xente pregunte, bueno, as praias, isto de ese coñecemento de como son as correntes, cales son as praias nas que temos que estar máis atentos, as bandeiras, que non dar nada, absolutamente nada, por suposto, poden ser algúns dos contidos cos que habemos de falar seguramente, bueno, de seguro xa, con Roberto Barcala, que el é investigador na Facultade de Ciencias da Educación e do Deporte da Universidade de Vigo, no campus de Pontevedra. Moitas grazas, Roberto, por achegarte os estudos de efervesciencia. Nada, moitas gracias a vos, un abrazo para todos. Necesito con urgencia transfusión de efervesciencia. Necesito con urgencia transfusión de efervesciencia. Nacho Munilla, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Nacho Munilla é ecólogo, consultor ambiental e, sobre todo, paxareiro. Paxareiro, sí. Porque os de paxareiros sodes todos unha tribo, non? Somos bastante tribu. A verdade é que sí. Temos connosco a Nacho Munilla porque queremos inaugurar sección en efervesciencia dedicado a xente que ten paxaros na cabeza. Pero paxaros literalmente, a xente que gosta de sair ao campo, gozar de ollar os paxaros, algúns hasta os contan, quítalle fotos, fan debuxos e todas estas cousas. En esta primeira sección de Con paxaros na cabeza, o que compre falar como non é como fai para meterse neste club, nesta tribu dos paxareiros, dos observadores de paxaros. Que hai que facer? A verdade é que é unha tribu que é unha tribu peculiar, pero eu penso que bastante amigable, non é unha tribu hostil. Entón, tampouco non é unha tribu que che fagan pasar as de Caín para ser admitido dentro do gremio. Aceptades de bo grado os neófitos, non? Sí. Os neófitos e os que non dan distinguido un papo rubio dunha gaivota. Entón, se queremos empezar a observar paxaros, que temos que facer primeiramente? Compre que empecemos a ler cousas, que busquemos en internet, ou que vayamos a algunha asociación? Que o primeiro que recomendas facer? Se non tes a man un coñecido ou un parente que xa coñeza varios paxaros, entón o máis razonable e o método máis rápido é chamarlle por teléfono e quedar con el e sair con el ao campo. Se ese non é a nosa circunstancia, pois entón tamén podemos acudir a sociedades ou asociacións de observación de aves que sempre organizan saídas para neófitos. Esa pode ser outra opción, tamén bastante boa. Entonces é chamar a queda estas asociacións ou algún colega que xa este no mundiño e ir, non é necesario ir de Coronel Tapioca, por explicarnos. Pois aí sí que na tribu, esas tribus sí que poden ser algo susceptibles. Se vas así moi rechamante, eu non teño problema, eu ás veces vou rechamante, pero é mellor a discreción. A discreción eu penso que sería a etiqueta neste tipo de reunións sería a descrición. Ir cómodo para ir ao campo. Sí. De todos modos, digo que tamén é iniciarse na observación de aves é unha cousa que pode facer un mesmo. Tamén. Con axuda, primeiro habería que estudiar un pouco, non demasiado, sería ter unha idea de cales poderían ser as aves máis comuns,
na zona onde estamos, que realmente pois habería igual 20 especies que podemos ver en casi calquera lado, comezar cas especies faciliñas. O sea, esa listaxe das 20 principais, que serían as que 10, 20, as primeiras para coñecer. Sí, irse, o máis recomendable ir a un sitio donde haxa, para iniciarse, poucas especies e que se deixen ver facilmente. Porque para aprender a observar aves, primeiro, tes que facelo ollo. Tes que facelo ollo ás cores, porque ti as cores que ves nas guías de identificación, pois resulta que despois no mundo real, dependendo de si fai sol, si non o fai, si lle dá a luz desta forma, si lle dá de outra, pois pode mudar bastante. Outra cousa complicada son os tamaños, que eu vexo que xente que non está feita a observar aves, pois costalle moito calibrar, digamos, os tamaños, sobre todo na distancia. Como mides os tamaños? Como os expresades? Non o sei. Eu non sei como fago. Eso ti tes que ter unhas referencias, que eso é o fundamental. Entón, ti tes que saber se unha especie, por exemplo, do tamaño dun pardal, que é unha especie supercomún. Pois unha forma de iniciarse na observación de aves é empezar, pararse a mirar os pardais que temos ao lado da casa, temos nun parque calquera. Cal é o mellor momento? Que mellor momento do día? Que momento do día? Que momento do ano? Agora pode ser bon momento? Casi calquera momento. Un día bo ou medianamente bo para sair fora é un bon momento. Xa digo, para iniciarse sitios donde haxa poucas especies e se deixen ver ben. Pois un sitio bastante bo para isto son os parques, ou un paseo por unha zona de hortas e cultivos, así nos arredores dunha aldea. Son sitios moi bons, hai moitas especies, deixanse ver. Un dos sitios que a min, sitios bons tamén neste tempo de principios de primavera, son os portos, que podes ver 6, 8 especies, ou as zonas de praia, zonas de esteiro, sitios donde os paxaros se deixen ver e non haxa demasiadas especies. Compre levar algún material? Compre levar óptica, compre levar binoculares. Eso é casi imprescindible. Casi non, é imprescindible. E que características teñen que ter? Por exemplo, os nosos amigos astrónomos, que é a outra tribu que temos en Efervesciencia, eles sempre falan que para iniciarse, mellor que mercar de principio o telescopio, é mellor iniciarse cuns prismáticos de 10 por 25, que sexan barateiros, que con eso vas tirando. Non sei se no mundo dos paxaros tamén hai algunha preferencia. No mundo dos paxaros, si este parente ou amigo noso, si tamén lle podemos decir si nos presta algún binocular que teña por aí vello, porque na tribu dos paxareiros existe ás veces este síndrome que non sei como se chama, de que dunha vez que tes un binocular bo, queres o binocular aínda máis bo. Despois queres, sí, normalmente máis caro aínda. Entonces, sempre vas deixando atrás binoculares que están ben, prismáticos que están ben, e que se lles pode dar un uso. Senón, neste caso, eu non comparto tanto ese consello que decías dos que observan o ceo, porque se os binoculares non teñen unha calidade mínima, realmente non van valer. O sea, que hai que facer un pequeno investimento logo. Sí. 8 aumentos está ben. 8-10 aumentos, non máis, porque máis de 10 aumentos treme o pulso. O sea, 8-10 aumentos, esa sería o que necesitamos, ter a óptica para poder sairmos ao campo, empezar a ollar e tamén escoitar, supoño. Sí, eso é fundamental. Realmente, observación de aves. Bueno, sí, claro, é observación, pero non somente visual. Os que, sobre todo en certos hábitats, pois nun bosque moitas veces non das visto ao paxaro, escóitalo, pero non o das visto. Ou, mellor aínda, ti
o paxaro, si o detectas, si o ves, é porque primeiro o escoitache. Xa para rematar, na época na que estamos, nesta inicio de primavera astronómica, Ajá. que o que podemos estar atentos, que o que desde o mundo pasareiro que acontece aquí? Pois agora estamos nestes momentos do ano no que hai un grande trasvase de aves dunha parte do planeta a outras partes do planeta. Estamos no momento da migración. Na migración que sería a migración de primavera, que tamén os que traballamos con aves a chamamos migración prenupcial. Prenupcial. Eso significa o que pensamos todos. Sí. É previa ao apareamento. Previa ou polo menos a intentar aparearte. Que non é o mesmo, entón. Que non é o mesmo, non. Entraríamos aí noutro tipo de cuestións, pero sí, polo menos intentalo e estar no sitio. Época de migración prenupcial e ademais unha época que tamén é indicativo do cambio climático, non? Claro, porque un dos sinais, bueno, non sei se dos primeiros sinais, pero tal vez un dos sinais máis claros do efecto que ten o cambio climático nos sistemas naturais, pois sería o efecto que ten sobre as datas de migración das aves. Non de todas, pero sí que hai moitas especies sensibles. E que acontece? Que atrasan, adiantan ou depende da especie? Pois, xa digo, hai especies que son moi sensibles, outras non tanto, siguen ca súa rutina desenvolvida ao longo de miles e miles de anos de evolución, pero outras sí, outras son moito máis sensibles a estas variacións, e o que está a acontecer é que moitas especies o que fan é adiar, chegan máis cedo. Chegan máis cedo. Neste caso, o que pasaría sería que este paso ou esta migración prenupcial pois acontecería antes. Pois o gallá, algún dos que nos estades a escoitar, vos sintades interpelados con esta chispa de dicir, home, pois por que non vou facer isto de coller, sair ao campo, mercar algunha guía, buscar en internet, algún coñecido e meterme aos pouquiños no mundo dos paxaros. En vindeiras edicións efervescentes seguiremos a contar con Nacho Munilla para que nos siga a explicar cousas, cal é esa lista das 10, 15, 20 aves principais, identificar cantos e todas as cousas ao redor do fascinante único mundo dos paxaros. Moitas grazas, Nacho. Moitas gracias a ti. La ornitología es mi pasión favorita. Los pájaros no son agresivos, embellecen el mundo. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. E isto todo, ímonos un chisco antes do habitual, porque os nosos compañeiros do Galicia en Goles xa están listos para nos contar todo o que aconteza no Lugo Oviedo. A vindeira semana teremos máis efervesciencia na Radio Galega. E sempre que queirades desde iVoox, Apple Podcast, Geciencia ou na túa aplicación favorita de podcast. Adeus.